O pintor cego. O rei mandara chamar aquel pintor que tanta sona tiña no seu reino e nos da contorna. O artista era loado especialmente pola súa habelencia cos retratos, nos que, dicíase, era quen de tirar dos retratados a verdade do seu ser. Neles reflectíase a beleza ou a fealdade que ninguén antes vira nas persoas ali representadas. Mesmo tiña pintado xentes que todos consideraban feísimas e que despois se vían nos cadros como posuidoras dunha grande fermosura. E pola contra, tamén pintara algún home que todos tiñan por santo e que cando se viu retratado non puido senón recoñecer a súa realidade de pecador. O pintor presentouse diante do monarca, atemorizado pola idea de que lle mandase facer o seu retrato, pois el sabía que na pintura había de verse toda a crueldade que se agochaba naquel corazón. Pero non, o que o rei quería era que fixese o retrato da raíña, a quen todos recoñecían como posuidora da máis asombrosa beleza e das máis inestimáveis virtudes. Fixeron pasar ao pintor ás estancias da raíña, e ao pouco chegou esta, que, aínda que viña acompañada dun cumprido séquito, destacaba no medio daquelas mociñas, todas elas fermosas e ricamente ataviadas, como o faría un diamante ao lado dunha pedra de negro carbón, que sendo un e outro ao fin a mesma cousa, resultaban incomparáveis. O artista pediu que os deixasen sós, e así ordenou o rei que se fixese. Entón, o pintor sentou e ficou en silencio, observando a raíña con moita atención, aínda sabendo que isto podía resultar incómodo para a muller e mesmo unha grave falta protocolaria. Para o outro día fixo o mesmo, pediu ver a raíña, sentouse e ollouna durante horas sen dicir palabra. Igual fixo nos días seguintes, ata que foi chamado polo rei, que quería saber cando había comezar a pintar o cadro. Cando sexa quen de abranguer e facer miña tanta beleza, foi a resposta do pintor. Aquela resposta fixo nacer no corazón do rei uns terribles celos que o levaron a encerrar o artista nun alxube escuro e húmido, onde enfermou e ficou cego. Cando o rei soubo disto, mandou sacar o pintor da cela e decretou que fose desterrado do reino e abandonado onde ninguén puidese acollelo. O pintor vagou durante anos en soidade, sen poder tirar do seu pensamento a imaxe da raíña. Un día, mentres dormía á beira dun camiño, escoitou en soños unha voz que lle dicía que a raíña, tamén presa de amores polo pintor, fora repudiada polo rei e confinada nunha illa que ninguén sabía onde estaba. A voz díxolle ademais que debía procurar as imaxes que lle permitisen realizar o retrato da raíña para así poder salvala. Acordou o pintor co convencemento de que tiña que facer aquel cadro fose como fose. Pintar a súa amada sería algo máis que salvala, sería tamén facela súa aló onde ela estivese. Pero, se non fora quen de pintala cando a tivera diante, como podería facelo agora que estaba cego? Aínda que conservaba a súa imaxe nítida e imborrável, como lograría pasala ao lenzo? Neses pensamentos andaba cando, desde unha volta do camiño, chegoulle o aire dunha música. Tratábase dunha frauta e o seu son traíalle a lembranza do xeito de se mover da raíña. Aquela maneira de andar, de dar volta cando alguén entraba no cuarto ou lle falaba desde atrás. Na súa cabeza o pintor engadía outros sons que complementaban a forma na que ela abaneaba o seu corpo bailando e facendo correr o aire por onde pasaba. Xa sabía como había de facer o retrato da súa amada. Faríao con música. Pintaríao no aire e así todos o poderían ver. Noutro lugar, o camiño trouxolle a voz da muller, e el completou a imaxe con risas e gargalladas feitas de música, con cantos e asubíos, con palabras de amor que só eran soños, porque en realidade nunca se escoitara.
Despois foron os ollos, a ollada limpa e clara como os abrentes do mes de abril, pero tamén a picardía, os xogos de chiscar un ollo e logo outro, e as bágoas, a mirada baixa e humilde do rezo, e a ollada franca e riseira de quen ama. Mais adiante encontrou a música dos cabelos, que viraban unha e outra vez como as voltas do camiño. Atopou o son para a pel branca da raíña, para as súas mans finas e transparentes, para aquel pescozo que ela lle deixaba ver cando, ao rir, botaba a cabeza cara atrás. E tamén coa música retratou os pequenos pés que só puidera imaxinar, como imaginariamente debuxou os seus peitos case de adolescente, que nin a rozar se atrevera. Chegou o momento de evocar os pequenos detalles, unha palabra, un aceno das mans, un tremer dos beizos, un arrepío case imperceptíbel do corpo ou un suspiro no silencio do cuarto. Completou así o cadro e chegou o día no que puido contemplalo por enteiro. As músicas todas que fora tecendo naquel tempo dabanlle o cabal retrato da súa amada. Cando acabou de escoitar aquela pintura sonora que fora construindo no seu interior, caeu nun novo soño. Estaba á beira dun río, polo que viu aparecer unha barca que navegaba sen remo nin vela e que traía a bordo a súa amada, que se achegou a él e lle tocou no ombro. Entón, o pintor acordou e viu a raíña diante súa. Pensou que aínda estaba soñando e que era falsa a sensación de ter recobrado a vista. Pero non, realmente estaba vendo a súa amada, quen, renacida no retrato que dela fixera, viña procuralo para levalo con ela. Subiron ambos á barca, que se deixou levar pola corrente cara ao mar. Os que alí os viron chegar contan que desapareceron no horizonte, sen que ninguén soubese xamais onde foron vivir a súa felicidade. Fin.